Pollo promocionase en Fitur por terceiro ano consecutivo como un destino único. O municipio desvelou este mércores no stand de Pueblos Mágicos de España a súa proposta deste 2026 coa presentación de Conbarro Pollo Pueblo Mágico. Por terceiro ano consecutivo, Pollo está en Fitur, na feira internacional máis importante de turismo, e sobre todo o que vimos é atraer o que somos, es decir, traemos un contido propio, hoxe teremos esa presentación en Pueblos Máxicos, donde vamos a presentar o que é Conbarro, donde vamos a presentar Pollo. Unha estrategia turística que se centra na realidade do que o concello se maquillaxes e con toda a súa riqueza, natureza, patrimonio, mar e gastronomía. Cada vez máis os visitantes que veñen ao noso concello veñen buscando un pouco todo eso, é dicir, xa non só a xente busca sol e praia, que tamén o temos en Pollo, sino que buscan o disfrute da natureza, unha calidade de vida sostible, é dicir, despois eses deportes da natureza, temos mar, temos un dos portos máis importantes, en este caso, de toda Galicia, e sobre todo pues, temos zonas tan importantes como pode ser a Illa de Tambo, como pode ser o Monte Castrove, como pode ser o Bosco de Colón, das Secollas, temos historia e tamén temos o que é praia. E como non, gastronomía, somos un dos concellos que máis estrellas Michelin ten de toda Galicia, temos unha importancia tamén en toda a hostelería do noso concello e sobre todo temos unha oferta que dura os 365 días do ano. O concello de Pollo figura no mapa de Pueblos Mágicos de España grazas á beleza e singularidade do núcleo de Conbarro, un reclamo pro visitante que, como destino único, achégase a esta vila o tempo que goza do resto do municipio. Non deixa de ser un distintivo que nos permite diferenciar este produto donde estamos de alguna maneira ofrecendo patrimonio, cultura e sobre todo o que somos, é dicir, nos o que non queremos é disfrazar o noso concello. Nos aquí a Fitur vimos coa nosa realidade, vimos coa nosa xente, cos nosos produtos e sobre todo a mostrar o que é Pollo en sí, o que é Conbarro e todas as súas parroquias. Ademais, Pollo pode presumir de promocionarse nun dos puntos estratégicos de Fitur. O municipio conta con estes cartéis promocionais xusto no acceso principal do pabillón 9, onde está o stand de Galicia, así como de outras moitas comunidades. Nun lugar estratégico onde todo o mundo que pasa e se fixa nel, son moitos os alcaldes e persoas que nos preguntan cando é e como fomos capaces de conseguir ter ese posicionamento tan importante nesta feira e para nós eso é un estratégico porque está na entrada e saída do que é a feira de Fitur. Polo punto no que está instalado, calcúlase que pasarán estes días uns 250.000 asistentes.